Señores, que no se nos olvide. 2000 kilómetros por Vilo Castañazo. Grandísimo ese tiro. Desde Bilbao. Irene. Gracias, tío. Eso se queda peñazo. En todos vosotros. Esto acaba de empezar. Pasai no ven, cabros. Que vos follen toda noite. ¡Pagarelo! Vinga stop, parece. Fixexe ben. Di algo? Eres o millón, tío. O puto gadañeiro, tío, sí, señor. Ah, é o gadañeiro, O menos sin gadaño. Non son gadañeiro. Gadañeiro sin gadaño, tío. Que, molouche ou que? Hostia. Sí. Serían todos muy guay. Este home vale moito, A ver, di algo. Está detrás da cámara vale moito. Que tal, como te sintes? Si, moi ben, moi ben. Este é o premio a moitos anos de largo traballo e sacrificio e, bueno, aí se viu. Nivel técnico? Moitísimo. Non sabería describirlo mellor con outras palabras. Igual non sai tampouco. Que tal a xente? A xente moi ben, a de aí de baixo miro que a de arriba. A de arriba para tomar cervezas ben, para tocar ás veces. Di algo? Hola! Adri! Chema! Bueno, cando toca... Que tal, gustouche, non? A mí si, a ti? Eu pouco escuitei. Eu escoitei, non é... Buf, tremendo, Nunca sonaron tan ben como agora. E a xente? E a xente cojonuda dando, todos sabían a canción, todos dios sabían as cancións, era increíble. Eu flipei. Eu tamén.